Que tal, como estades? Benvidos a este pequeno proxecto no que levaba cavilando varios anos e que por fin me animei a facer realidade. Este espazo pretende contribuír a dignificar a memoria das vítimas da Guerra Civil e do franquismo. Ímolo facer coa axuda de expertos, pero tamén de familiares, de institucións e das asociacións memorialistas. Cada tumba que se abre, cada resto que aparece, axuda a reconstruír ese terrible puzzle ao que aínda hoxe, despois de 90 anos, seguen faltándolle pezas. Nós hoxe imos tentar recolocar algunhas desas pezas. Pero antes de nada, imos co sumario. O franquismo actúa como unha forza xenocida. Quere exterminar a todos aqueles en Galicia ou fóra de Galicia, que quede ben claro que están no universo do Frente Popular. Os verdugos foron conscientes da magnitude do seu crime, non?, das matanzas perpetradas precisamente dende o mismo momento do golpe, e foron actuando en función deses condicionantes, incluso puidendo establecerse determinadas pautas de ocultación para tratar incluso de ocultar o rastro dos seus crimes. Que nós teñamos constancia, tampouco sabemos de que, ou a día de hoxe, pola documentación que existe, de que houbera mortes na illa de San Simón. Perplexos porque é a sede do Parlamento, é a sede da representación democrática en Galicia, e que a estas alturas pois se siga poñendo iso en cuestión, a verdade é que indica que algo grave nos está a acontecer como pobo, non? O que pedimos, o primeiro de todo, é que nos aclaren pois este tipo de negativas a rectificar, que se desautoricen estas palabras ou realmente que se poña enriba da mesa o que se pensa. Nós, evidentemente, o que expoñemos é que non hai dúbida ningunha, non hai debate histórico posible, e así o demostran os datos, así o demostran os acontecementos. Castelao é o home que nos fixo, que nos fai e que nos fará sempre mellores a todos. Benvidos, benvidas ao primeiro capítulo de A Ferida Aberta no 36, un podcast de Nuria López. Ciscados nas corredoiras como se foran borralla, xacen os corpos sanguentos que froreceron en chagas. Teñen pechados os puños que en vida ergueron con rabia e os ollos fixos no ceo sempre abertos á esperanza. Corpos benditos dos mártires gloriosos da nosa raza, verdadeiros corpos santos do altar da nosa lembranza. En maio de 1938, en plena Guerra Civil Española, o médico, escritor e xornalista de Padrón Ramón Rey Baltar relataba así desde Arxentina o desastre que a contenda estaba causando na súa terra natal. El falaba nestes versos das mil feridas causadas en Galicia polos fascistas, feridas que 90 anos despois aínda seguen abertas. Todo comezou aquel verán de 1936. 18 de xullo de 1936. As tropas do xeneral Franco levántanse en armas contra o goberno da República e consuman un golpe militar que fai saltar polo aire o Estatuto de Autonomía de Galicia, entregado na Cámara tan só 3 días antes por Castelao, Ángel Casal e Suárez Picallo. O proceso queda paralizado e aqueles que o apoiaran son perseguidos polos fascistas. Falan o catedrático de Literatura Galega Xesús Alonso Montero e o historiador Miguel Anxo Seixas Seoane. O franquismo actúa como unha forza xenocida. Quere exterminar a todos aqueles en Galicia ou fóra de Galicia, que quede ben claro que están no universo do Frente Popular. A crueldade do golpe militar e da guerra é moi cruenta porque como son moi poucos, son conscientes de que para tomar unha nación enteramente republicana, e neste caso que non era progolpista, tiñan que ser contumaces e brutais para que a xente se aterrorizara e quedara paralizada. A medida que avanzaba a guerra fomos asistindo a un goteo incesante de arrestos, encarceramentos, paseos e execucións. O ilustrador e escenógrafo compostelán Camilo Díaz Baliño, o intelectual galeguista Alexandre Bóveda, o alcalde de Ferrol e membro das Irmandades Xaime Quintanilla, o alcalde de Santiago e responsable da editorial Nós Ángel Casal, os xornalistas Roberto Blanco Torres, Víctor Casas, Xoán Carballeira, Manuel Lustres Rivas, todos son asasinados nos primeiros días da contenda. As cadeas, entre tanto, énchense de presos políticos. A miña cela estaba nos profundos do edificio furada na rocha viva. Tanto paredes como chan eran de pedra sen fendas. De longo tiña 2 metros e de ancho un pouco menos. Contra do fondo había unhas táboas denegridas para me deitar. Todo cheiraba a varolo. No cárcere encerran a Ramón de Valenzuela, pero tamén a Celso Emilio Ferreiro, a Ramón Piñeiro, Aníbal Otero e Carballo Calero. Os sublevados pechan o Seminario de Estudos Galegos, perseguen os seus integrantes e prohiben empregar o galego tanto na fala como na escrita. Neste contexto, a fuxida pasa a ser a única saída. Calcúlase que entre 3.000 e 4.000 galegos abandonaron Galicia tralo estoupido da Guerra Civil. Nun primeiro momento trasládanse por vía terrestre ou marítima a Portugal ou a territorio republicano. Dalí pasan a Francia, onde quedan atrapados ata o final da guerra. Xosé Manuel Núñez Seixas, catedrático de Historia Contemporánea. As opcións que ficaron, digamos, os partidarios da República nas súas diversas cores e variantes en territorio galego eran fuxir por mar, por vía directa, refuxiarse no monte, tentar pasar a Portugal, o cal era unha opción que tamén conlevaba moitos riscos, porque o Portugal salazarista era partidario dos sublevados, ou finalmente unha opción que escolleron moitos tamén foi presentárense voluntarios no exército insurxente coa esperanza de nalgún intre poderen desertar. En Francia a situación complícase co fin da Guerra Civil e o estoupido da Segunda Guerra Mundial. Os exiliados que agardaban no país veciño a caída das tropas franquistas son recluídos en campos de internamento onde conviven durante meses coa enfermidade, a miseria e a fame. Só algúns conseguen escapar. Na diáspora galega había organizacións ben artelladas que enviaban igualmente recursos para traer xente dos campos, nomeadamente o Frente Popular Antifascista Galego de Nova York, e máis a Federación de Sociedades Galegas en Bos Aires. Como consecuencia diso, pois hai un número de galegos bastante alto, unha proporción bastante alta de galegos que quer en 1940, en 39-40, quer despois da Segunda Guerra Mundial, despois de teren sobrevivido á guerra en Francia como puideron, puideron embarcarse cara a América. A medida que avanzaban os meses, a Arxentina, México, Uruguai ou Cuba fóronse enchendo de galegos. No país austral refuxiáronse Castelao, Seoane Díaz Pardo ou Arturo Cuadrado. Para Montevideo foron Lois Tobío ou Rafael Dieste. En México fixou a súa residencia Lorenzo Varela e Arturo Souto e na Habana iniciou unha nova andaina Manuel Lugrís. A cotío falase deles, pero tamén elas sufriron o exilio e o desterro tralo levantamento militar. Eu fun toda a miña vida marxinada polo exilio e por todo o que iso trae consigo. Continúas coas persoas, pero ao lado. O feito de ir a Francia, de vivir en Francia, de me afacer completamente coa lingua e co espírito francés, sendo doutra parte, significa unha marxinación absoluta. Foi difícil e laborioso vivir ese novo mundo. Si que o foi. A actriz María Casares, a pintora Maruxa Mallo, a xornalista Mariví Villaverde e as irmáns Amparo, María Teresa e Ana María Albajar. Mulleres fortes e independentes e comprometidas que traballaron pola supervivencia da cultura galega desde o exterior. Moitas quedaron silenciadas e esquecidas, como denuncia a investigadora e especialista na recuperación da historia das mulleres Aurora Marco. Foi fundamental o peso das mulleres en todos os ámbitos. O que pasa é que foi, sobre todo, o exilio masculino o eixo principal en que se centraron a maioría de historiadores. Pola invisibilidade tradicional que hai sobre o mundo feminino, é dicir, durante moito tempo todo o acontecer da humanidade foise contando sen incluír as mulleres, aquí en Galiza e en todos os países do mundo. Desde o primeiro momento, os galegos e galegas exiliadas dedicáronse a contarlle ao mundo a través dos seus traballos a barbarie cometida en Galicia polos fascistas. Fano a través de crónicas e poemas ou mediante ilustracións, gravados ou cadros de gran formato. Os álbumes de exilio de Castelao, os debuxos de Souto ou as 13 estampas da traizón de Seoane deron a volta ao mundo. Fala o historiador de arte Carlos López Bernárdez. Artistas como Seoane, como Colmeiro, teñen unha obra que está moi marcada aínda polo peso das imaxes da Guerra Civil, un tema recorrente na obra deles nese período. Tamén é moi coñecido no caso de Castelao a imaxe da derradeira lección do mestre, non? Que un pouco é o punto de final dese proceso, non? Pero como facer chegar a mensaxe naqueles tempos de guerra, censura e represión? Os artistas plásticos agudizaron o enxeño e recorreron a técnicas como os gravados ou os linóleos para reproducir as súas obras de arte. Explícao Manuel Quintana Martelo, presidente da Academia Galega das Artes. Que eu creo que o maior canal de difusión dos traballos de carácter plástico dos artistas era a imaxe que se podía difundir con gran facilidade, non? Tanto o grabado como a litografía, a serigrafía, os linóleos, pois tiñan esa capacidade de poder difundir esa imaxen e de poder chegar a moitos sitios e conformar con eso pois edicións, publicacións que serviran para a denuncia desa situación, non? Entre tanto, os escritores introducían os libros prohibidos de xeito clandestino a través de librarías amigas. Sabíamos deses libros e chegábamos a eses libros moitas veces, que se vendían na librería Monterrey, que dirixía a Álvarez Blázquez, aquí en Vigo, que era unha librería de vello, ou que, bueno, se vendían nalgúns outros sitios, ou que os mismos exiliados directa ou indirectamente nos facían chegar eses libros. No exterior, os exiliados traballaron arreo para manter viva a lingua e a memoria de Galicia. Reditaron os clásicos e publicaron obras vetadas naqueles días no país, como Sempre en Galiza de Castelao ou A Esmorga de Blanco Amor. O que fixeron os exiliados concretamente na Argentina e máis concretamente aínda en Buenos Aires, asómbrame. Eu cada vez teño máis anos e realmente asómbrame ver o que fixeron aqueles homes con tan poucos medios en circunstancias tan difíciles, ás veces nunha situación de moi pouca motivación, etcétera. Dende a distancia, os exiliados tentaron manter vivo un goberno ferido de morte durante a guerra a través do chamado Consello de Galiza, un órgano político creado en Montevideo en 1944, presidido por Castelao e integrado polos deputados electos no 36. O Consello de Galiza xogou un papel sobre todo entre mediados dos anos 40 e finais dos anos 40 como institución representativa da vontade autonómica de Galicia, como tal fixo parte do goberno de concentración de Giral. Despois a súa influencia foi decrecendo en parte pola falla de apoio de boa parte do propio exilio republicano galego, e tamén porque digamos, a sede principal, digamos, as institucións que querían representar o conxunto do exilio galego se achaba en Bos Aires, que comezou a ficar bastante lonxe dos centros máis importantes e decisorios do exilio español, da política do exilio español, que eran México e París. Pero pouco a pouco os galegos do exterior foron ficando sós e víronse atrapados nunha terra que non era a súa e da que rabiaban por marchar. Algúns tardaron anos en facelo, outros nunca o conseguirían e quedarían atrapados alí, naquela longa noite de pedra que se prolongaría durante décadas. O teito é de pedra son os muros e as tebras. De pedra o chan e as reixas, as portas, as cadeas, o aire, as fenestras, as olladas son de pedra. Os corazóns dos homes que ao lonxe espreitan Feitos están tamén de pedra. E eu morrendo nesta longa noite de pedra. Case 90 anos despois do estourido da Guerra Civil, centos de familias galegas seguen sen saber nada dos seus seres queridos. Moitos foron paseados, torturados, encarcerados, outros morreron en campos de concentración, outros foron dados por desaparecidos. Hai agora 4 anos, un equipo de investigadores do Grupo de Historia Agraria e Política do Mundo Rural da USC, de Histagra, puxo en marcha un proxecto de recuperación da memoria oral da Guerra Civil co que se pretende dar resposta a todos estes interrogantes. Trátase do proxecto de memoria democrática centrado na exhumación de vítimas da Guerra Civil e o franquismo, que bebe un pouco daquel proxecto de nomes e voces que botara a andar no ano 2006. Nel participa a historiadora Conchi López Sánchez. Conchi, benvida. Hola, gracias. Trátase dun proxecto moi ambicioso que se vén desenvolvendo desde hai uns anos nas provincias da Coruña, Ourense e Pontevedra. Que balance facedes deste traballo? Este proxecto, o Plan de Memoria Democrática, bota a andar pois gracias a un encargo precisamente da Secretaría de Memoria Democrático, de unha petición, por así decilo, de ámbito estatal. Este é un fito porque é a primeira vez, non, pois que o Estado asume esta responsabilidade e transfire fondos ás distintas comunidades autónomas, e aquí en Galicia a forma que se decidiu para xestionar pois digamos estes cartos e asumir esta función, non? Tal e como así indica a Lei de Memoria Democrática, pois é a través da delegación á Universidade de Santiago. Entón a USC firmou un convenio coa Xunta de Galicia e digamos que o grupo de investigación Histagra foi o encargado de montar esta equipe multidisciplinar, non? Da que formamos parte pois membros do grupo e colaboradoras, como é o meu caso, e ademais tamén outros profesionais como poden ser do ámbito universitario como o Instituto Luis Concheiro, que aí é donde temos o noso equipo de xenética, e ademais a parte dos traballos arqueolóxicos, non? Que é dirixida polo profesor José Carlos Sánchez Pardo, e ademais colabora tamén no noso equipo o antropólogo forense Fernando Serrulla, que el traballa pois para o IMELGA en Verín. E bueno, botamos a andar no ano 2021 con esta encarga, non? E chegamos aquí ao ano 2024 onde remata un pouco pois a nosa andanza e este compromiso cuadrienal. Non sei de forma concreta en que che gustaría que me centrara. Si, eu quería saber un pouco en cantas localización traballastes e cantos corpos puidestes de recuperar. Pois mira, a nivel global puidemos traballar nunhas 11 fosas, atendimos a demanda de máis dunha ducia de familiares, non? Tamén colaboramos de forma moi íntima e apegada coas asociacións que levan moitos anos recopilando información e traballando tamén a prol das víctimas e demais e buscamos ao redor dun centenar de víctimas, non? Digamos que o noso traballo ten como distintos procesos: investigar, buscar, exhumar e cotexar, no caso de que puidera ser posible eses restos coas mostras de referencia dos familiares para poder facer identificacións. E digamos que un dos casos máis exitosos nesas catro fases do noso traballo, non? Pois pode ser o caso emblemático da fosa de Celanova, onde buscábamos dúas personas, pero que sabíamos que foran executadas xunto con outras cinco, eran un grupo de sete personas, todas elas de Asturias. Digo que buscábamos dúas porque nun principio só tiñamos a demanda de dúas familias, que despois se foi ampliando co paso de tempo, non? E da difusión dos nosos resultados, e bueno, nese caso puidemos buscar, exhumar e identificar eses corpos. No resto de casos, si ben é certo que buscamos, exhumamos, moitos dos casos aínda están pendientes de que se poida establecer esa identificación xenética, xa que este é un proceso largo que pode abarcar pois dende uns meses ata incluso anos, dependendo do estado de conservación dos osos, e noutras, pois como por exemplo foi o caso da Capela, no que non localizamos a fosa e non podemos exhumar ningún corpo. Que é o que máis vos sorprendeu dos resultados obtidos nesta investigación? Bueno, pois a verdade é que dá para reflexionar moitísimo, porque digamos que esta é a primeira vez, non? Digamos que dende o ámbito histórico é certo que. Que pasamos como diferentes etapas, non? Dende os anos 2000 que se empezou un pouco centrando estes estudos nas víctimas, na súa identificación, e un pouco analizando pois cales foron os procesos violentos que pasaron dende o 18 de xullo de 1936 ata, bueno, incluso durante toda a dictadura. Despois digamos que o foco pasouse un pouco pola vertiente dos verdugos, non? Quenes foron os perpetradores, quenes os executaron, quenes os pasearon, quenes foron os responsables e como funcionou toda esa cadea de mando. E digamos que agora, pois, precisamente gracias a que o foco virouse cara ao punto de vista dos escenarios, dos lugares, non? Onde teñen lugar xa non só os asesinatos, sino precisamente, neste caso, pois os enterramentos, estános dando moitísima información sobre como os verdugos xestionaron os corpos das víctimas, non só no momento no que pois sucederon precisamente os acontecementos, sino tamén ao longo de toda a dictadura ata hoxe en día. A que te refires exactamente? Pois digamos que unha das teorías coas que está traballando o grupo Histagra, gracias a toda a información que recopilamos ao largo destes 4 anos, pois é que precisamente os verdugos foron conscientes da magnitude do seu crime, non? Das matanzas perpetradas precisamente dende o mismo momento do golpe, e en función de como evolucionaron os sucesos, incluso o contexto internacional, non? Coa Segunda Guerra Mundial, os juicios de Nuremberg e demais, pois eles fóronse acomodando e foron actuando en función deses condicionantes, incluso puidendo establecerse determinadas pautas de ocultación para tratar incluso de ocultar o rastro dos seus crimes. Isto significa pois que na práctica precisamente non puidemos encontrar moitos deses corpos, non? Ben, e a gran maioría dos casos no que isto foi así débese a que, bueno, pois as fosas estaban debaixo de nichos ou de construccións. Estamos intentando determinar se hai algunhas pautas que poidan explicar esto, non? Si coinciden nun mesmo contexto temporal, si coinciden as tomas de decisións nuns determinados perfís, non? E esta é unha cuestión que estamos estudando e que podemos acceder a este estudio agora mesmo gracias a toda a información que estamos recopilando. Que dificultades vos atopáchedes polo camiño? Cal foi o principal atranco? Supoño que o paso do tempo, o estado dos restos, o feito de que as fosas estiveran camufladas. Sin duda o paso do tempo pois é un hándicap moi grande porque no doble sentido, non? Porque os restos, claro, pois as características do suelo en Galicia é moi ácido e todo ese tempo pois xogan na nosa contra, non? As veces que os atopamos, a maioría dos ósos están nun estado de conservación moi, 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 moi deteriorado, no que é moi difícil extraer unha secuencia de ADN que permita unha comparación con resultados óptimos, non? E despois tamén o paso de tempo con respecto pois ás víctimas, aos familiares, aos testemuños que puideron vivir eso e que nos poidan contar un pouco tamén esa historia, non? Entón, canto máis pasa o tempo, pois eses testemuños van pasando de boca en boca e entón o relato pois tamén digamos que se vai deformando, alterando, modificando, interpretando, non? Segundo as bocas polas que pasan. E, bueno, outra das dificultades tamén a veces pois son algunhas dificultades que temos á hora de consultar documentación, de buscala, de non se sabe moi ben onde está, nin quen a ten. Por exemplo, algunhas veces tamén tivemos problemas para poder acceder a consultar documentación de carácter eclesiástico, e isto é moi importante. Claro, íache preguntar, non sei se a Igrexa está colaborando. A ver, en liñas xerais sí, podemos decir que sí. Nós, bueno, como parte do noso protocolo de actuación temos que pedir os permisos pois lexítimos para poder facer o noso traballo, non? E a maioría das fosas en Galicia, e creo que todas ou casi todas nas que traballamos nestes 4 anos están en terreos propiedade da Igrexa, pois obviamente tivemos certo diálogo non con ela. É certo que nese sentido non puxeron impedimentos e sempre puidemos realizar e avanzar o noso traballo seguindo pois as canzos legais habituais. Pero sí que é certo que á hora de buscar información, bueno, pois xa depende un pouco pois da vontade do cura da parroquia ou está como máis suxeita á vontade persoal ou individual das personas que xestionan esa cuestión pois en cada parroquia ou en cada diócese incluso. Comentabas antes que no equipo traballan historiadores, pero tamén hai xenetistas, hai forenses que colaboran na identificación das vítimas. Eu o que me pregunto, que tipo de información dá un corpo? Que nos di sobre o que pasou? Moitísimo, porque un resto, ten en conta que o resto óseo moitas veces incluso vén acompañado, non, de vestixios materiais, como poden ser resto de roupa, de calquer obxecto que puidera ir coa víctima, non? Ademais, a posición dos restos óseos, pois nun primeiro momento pódenos dicir si estamos diante dun enterramento ordinario, é dicir, un enterramento habitual, non? Que encarna pois unha determinada posición e tamén un determinado sentimento que adoita ser de respeto cara a ese corpo, ou non, ou si pola posición pois podes deducir a forma na que foi enterrado, se foi rápida, se foi máis pausada, se foi máis planeada, e bueno, ademais, pois polas propias características que poidan ter eses osos, non? Para eso tamén traballa con nós en campo o antropólogo forense, que nos axuda un pouco a facer esa eliminación inicial de determinar a morte desa persoa, non? Si estamos diante dunha morte violenta, pois eso nun principio xa sería uns restos susceptibles de poder ser aqueles que estamos buscando. É dicir, un corpo fala desde múltiples puntos de vista. Estanos falando do contexto, da traxectoria vital e violenta polo que pasou, e é moi importante atopalo e nas mellores condicións posibles, obviamente. Que tipo de obxectos puidestes atopar nas tumbas a carón destes cadáveres? Hai algún que vos chamara especialmente a atención? Pois mira, moi variados, desde restos da roupa como botóns, hebillas de cinturóns, zapatos, incluso prendas de vestir como calcetíns ou restos de tecidos, non, das vestimentas. Tamén atopamos asociadas moedas, objetos que aínda non supemos saber, pero poden ser precisamente este 2024, non? Algo que puidera ser nun principio como carteiras ou accesorios como reloxos, e obviamente tamén atopamos restos de balas, non? De proxectís, incluso candados asociados a eses corpos, e restos do que foron caixas, algúns deles non, porque nun primeiro momento pois podemos pensar de que foron enterrados tal cual, sin caixas, esa é unha das primeiras hipótesis, pero o feito de que en Galicia precisamente os traslados desde as cunetas hasta os cemiterios, na maioría dos casos os fixeron os propios veciños ou o enterrador parroquial, pois estamos vendo que pode ser que ese sexa un síntoma de que os enterramentos tiveran certa dignidade, non? Entón tamén nalgunhas ocasións nos atopamos restos de caixas, aínda que foran moi humildes, e danos moitísima información, claro. E cal é o perfil das víctimas? Non sei se eran persoas de avanzada idade, rapaces novos... Pois a verdade é que as víctimas en xeral da violencia golpista e da guerra en Galicia, al menos dende 1936 e 1939, que son os rexistros que temos actualmente na base de datos de nomes e de voces, adoitan ser varóns, arredor dun 95%, e ademais a franxa de idade pois adoita estar entre os 18 e os 40 anos, a gran maioría, non? E adoitan ser pois persoas con profesións ligadas bastante variopintas, a verdad, ligadas a diferentes estratos sociais, moitos deles incluso con filiación política coñecida e, como podes ver, o sesgo de xénero pois é moi importante. Conchi, hai algunha historia que puiderades reconstruír e que vos chamara especialmente a atención? Bueno, moitísimas, o sea, calquera, todas elas, sería un pouco inxusto non centrarse nunha sola, porque todas teñen a súa propia historia e todas teñen algo que contar, non? Pero bueno, a min particularmente conectei moitísimo pois coa historia de Anunciación Casado Atanes, que foi a única muller coa que traballamos, non? Dende o punto de vista das víctimas neste plan de memoria. De feito, a súa fosa estaba no cemiterio do Castro, no concello de Viana do Bolo, en Ourense, e bueno, foi unha señora que era coñecida na súa época como a comunista de Viana, non? Como a pasionaria. E ao pouco que rascaras na súa historia, bueno, pois podes ver como as mulleres, a pesar de ser minoría nesa base de datos, que, bueno, son minoría, pode ser tamén un pouco por un sesgo das fontes, pero tamén porque así o foi na propia dinámica e na propia estratexia da violencia golpista, non? Non foi unha violencia directamente dirixida cara ás mulleres, pero elas tamén a sufriron por outras cuestións. Pero bueno, esta muller sufriu unha morte especialmente violenta. Temos o expediente, a acta do levantamento do cadáver, non? No que alí presenciou ese levantamento un médico forense e un xuiz, e fan unha descripción do estado do seu corpo que, bueno, impacta a calquera persoa que puida ler, non? Non sei se hai unha cifra máis ou menos exacta sobre o número de mortos e axusticiados en Galicia durante a Guerra Civil e o franquismo. Sí, en liñas xerais, na base de datos de nomes e voces, por eso digo que bebemos ese proxecto que botou a andar no 2006, temos rexistradas arredor de 14.000 víctimas. Víctimas non mortais, víctimas en xeral, persoas que estiveron detidas, que foron procesadas, que foron sancionadas, e desa cifra, ao redor dunhas 5.000 son vítimas mortais, non? Que chamamos nós. E dentro de esas persoas que foron asesinadas, temos por un lado os paseados, que son aquelas persoas que recibiron morte pois sen ser derivada dunha sentencia condena de pena de morte, e temos o que chamamos os executados, non? Que son aquelas persoas que foron fusiladas porque foron condenadas nun xuizo militar pois a esa condena, a esa pena de morte. Onde se dá o maior número de vítimas mortais, entre os paseados ou entre os axusticiados? Pois a relación é un terzo paseados e condenados. Por tanto, estamos falando de moitísimas mortes que durante moitos anos foron coñecidas como mortes extraxudiciais e se pensaron que eran mortes menos planificadas, máis espontáneas, que tiveron lugar no primeiro momento do golpe e que despois se institucionalizaron e que se volveron pois máis planificadas, ordenadas e demais, pero bueno, a raíz das execucións, digamos que esa teoría hoxe en día está superada dende o punto de vista bibliográfico. As últimas teses, moitas delas salidas do grupo Histagra, de outros compañeiros e a miña, pois desbotan esta tese e apoian a idea, non, de que ambas estratexias de asesinato son coetáneas no tempo, danse dende un primeiro momento, simplemente que responden a intencións distintas, son diferentes formas de matar, pero ambas, todas elas, ordenadas e planificadas e seguindo unha cadea de mando verticalmente dirixida. Non sei se vai ter continuidade o proxecto, si tedes plantexado unha segunda fase. Pois a día de hoxe non temos a aprobación, a confirmación oficial de que isto vai a ser así, pero a realidade é que temos moitísimas peticións de familias de exhumacións e teríamos material, por así dicilo, para continuar o plan sen ningunha dúbida. Non sei se hai vontade política e, por tanto, presuposto para continuar con este labor. Si están os tempos como para investigar este tipo de cousas. Eu penso que calquera tempo é bo para estudar este tipo de cousas, porque é unha cuestión, non, de dereitos humanos e que nos debe implicar a todos como sociedade. Pero actualmente a verdade é que non temos noticia, dende o punto de vista das institucións, de si o noso traballo vai a poder seguir adiante ou non. Entón, non che podo responder a iso, a verdad? Ojalá sí, ojalá puidera facelo, pero non o sei. Cando escoitamos a políticos poñer en cuestión as mortes en cárceres franquistas, como foi o caso da illa de San Simón, non sei que se lle pasa pola cabeza. No, a verdade é que non. Ademais que os datos están diante deles e están ao alcance de calquera. Entón, bueno, non ten moito sentido negar o innegable e, bueno, eso solo amosa, non, pois un pouco as políticas e as intencións que teñen detrás, pero vamos, dende o punto de vista histórico non ten ningún sentido, dende o punto de vista dos dereitos humanos pois é inaceptable e bueno, pouco máis teño que dicir ao respecto. Pois Conchi López Sánchez, moitísimas gracias polo labor que desenvolvedes e moitísimas gracias por pasarte hoxe por aquí para contárnolo. Unha aperta. Nada, graciñas a ti, graciñas. Chao, chao. A memoria segue máis viva que nunca neste 2025 e por iso neste espazo queremos irvos contando todas as novidades que se vayan producindo. Nos últimos días, a crónica política veu marcada por esas declaracións do deputado popular José Luis Ferro cuestionando no Parlamento de Galicia os crimes cometidos polo franquismo na illa de San Simón. Segundo dixo, non hai constancia de que morreran presos en San Simón nos tempos nos que foi un cárcere franquista. Imos escoitalo. Que nós teñamos constancia, tampouco sabemos de que ou a día de hoxe, pola documentación que existe, de que houbera mortes na illa de San Simón, salvo abusos do director daquel momento, do director da prisión, que foi pois pasado polo coitelo, o mesmo director da prisión, porque trataba mal aos presos. Estas palabras provocaron o estupor dos grupos da oposición, tamén dos colectivos memorialistas. Paloma Castro, do Grupo Socialista, acusaba o PP de ser un cómplice da ultradereita e de facer unha interpretación parcial, sesgada e selectiva da historia. Desde o Bloque, Lois Bará exíxelle ao PP que rectifique. Considera que as palabras de Ferro son unha ofensa para as arredor de 6.000 persoas que se calcula foron encerradas e torturadas na illa de San Simón. Creo que é necesario ter en conta o pasado pois para que as cousas non se volvan repetir. E nós tamén entendemos que é imprescindible que os poderes públicos a través das diferentes administracións leven a cabo políticas públicas para, como dicía antes, o coñecemento da historia. Coñecemento da historia que tamén lle fai falla a vostede e a outros deputados do Partido Popular, porque son continuas as incongruencias que din, non, en relación a este sentido, e inexactitudes de moitos relatos históricos como a que fixo vostede en relación a que non existiu ningún tipo de fusilamento na illa de San Simón. Presidente, quero pedir a palabra ao abeiro do artigo 78.1. Señora, eu creo que non procede esa palabra. O señor Ferro, no seu turno, igual que vostede fixo afirmacións, podemos discutir si son certas ou non son certas, non creo que sexa hoxe o debate, por tanto non procede a palabra. Gracias. Si quero deixar claro que vostede está vetando esta posibilidade, esta opción, porque non lle interesa que se desmintan aquí as absolutas falsedades, mentiras, bueno, pido a que palabra, dixo o señor representante do Partido Popular, que me parece unha ofensa, como nunca se dixo neste Parlamento, señor Barán, aos centos de persoas que morreron non ten a na illa de San Simón. As declaracións de Ferro causaron indignación entre a veciñanza da zona. O pleno do Concello de Redondela, ao que pertence San Simón, vai debater se declara ou non a este deputado persoa non grata. Vaino facer a petición da alcaldesa de Digna Rivas, que considera que este tipo de comentarios supoñen un ataque contra os valores democráticos e contra a convivencia pacífica. Da mesma opinión é o alcalde de Nigrán, que tamén falou deste asunto, o socialista Juan González, que tamén é historiador e que estudou a fondo a memoria dos presos de San Simón. Lémbralle aos populares que este feito está máis que documentado e el interpreta as palabras de Ferro como un insulto ás vítimas, ás familias e tamén un atentado contra a memoria histórica. Pero malia todo isto, malia todos estes comentarios, malia todo este malestar que están xerando as palabras dese deputado no Parlamento, o presidente da Xunta resístese a desautorizalo. Insiste Rueda en que se deixe este asunto aos historiadores. Matías Rodríguez Datorre, voceiro de Iniciativa Galega pola Memoria. Que tal? Benvido. Hola, moi boas. Que tal? Supoño que aínda perplexo, non?, tras escoitar a un representante político poñendo en cuestión os crimes na illa de San Simón e ademais na sede do Parlamento Galego. Pois sí, evidentemente, perplexos porque é a sede do Parlamento, é a sede da representación democrática en Galicia e que a estas alturas pois se siga poñendo iso en cuestión, a verdade é que indica que algo grave nos está a acontecer como pobo, non? Claro, desde que se desatou a polémica, o PP insistiu en que se malinterpretaron as palabras do deputado, Rueda se resiste a desautorizalo. Semella que case 90 anos despois, Matías, o PP aínda non sabe onde colocarse, non?, cada vez que se fala do franquismo. Pois, evidentemente, a ver, eu creo que hai un herdo do que custa pois separarse, evidentemente foi un elo de unión e que provoca que aínda a estas alturas pois non sexan capaces de negar e de rectificar pois no caso de unhas manifestacións deste tipo o que parecería evidente en calquera sociedade occidental, en calquera sociedade que defenda os dereitos humanos. Un nutrido grupo de historiadores e de expertos, entre os que te inclúes, asinastes un manifesto, bueno, un pouco en relación a estas declaracións pronunciadas por Rueda e polo Partido Popular. Creo que tamén lle enviáchedes unha carta ao presidente da Xunta. Que é o que dicides nestes escritos? Pois realmente o que pedimos, o primeiro de todo, é que nos aclaren pois este tipo de negativas a rectificar, que se desautoricen estas palabras ou realmente que se poña enriba da mesa o que se pensa. Nós, evidentemente, o que expoñemos é que non hai dúbida ningunha. O manifesto que acabamos de asinar é que o que vén a dicir é que non hai debate, histórico posible, e así o demostran os datos, así o demostran os acontecementos. Uh -huh. Calquera outro tipo de debate pois é para manipular, para enganar, e mesmo para enganarnos a nós mesmos e a nosa propia historia, que nos leva pois ao descoñecemento e á ignorancia. O que se pide tamén é que con todo isto pois acabar precisamente con estas dúbidas e que haxa políticas públicas da memoria para que non se poida caer precisamente nestas tentacións antidemocráticas. Uh -huh. Polémicas aparte, imos, se che parece, adentrarnos en San Simón, a quen moitos chamaban a Illa dos Mortos. Matías, cantos presos chegou a albergar o penal e cantos non conseguiron sobrevivir neses anos nos que estivo aberto? Ben, digamos que San Simón foi aberto en setembro, outubro de 1936 como prisión, aproveitando as construccións previas como lazareto marítimo, até marzo de 1943. Durante estes máis de 6 anos, pois crese que puido albergar a uns 6.000 presos, e dos que se ten constancia de morte directa na illa ou a causa da propia illa, quero dicir, sacas de paramilitares fascistas que viñesen recoller a persoas para seren fusiladas pois nos montes da contorna, no monte da Concheira, pois en Redondela, no monte do Castro, en Monte Porrei, en Vigo, en Monte Porreiro en Pontevedra, ou persoas que morresen na propia illa por enfermidades derivadas do seu presidio alí, ou mesmo os 8 fusilamentos que alí se teñen verificados, pois calcúlese que unhas 500 persoas puideron perder a vida na illa de San Simón. Bueno, de feito, xa nos anos 40 o alcalde franquista de Vigo queixábase do gasto enorme que provocaba ese tsunami de cadáveres que cada día se acumulaba no penal, non? Exactamente, hai que recordar que gran parte dos cadáveres de San Simón ían para o cemiterio municipal de Pereiró en Vigo. A illa de San Simón pertencía administrativamente ao Concello de Vigo, e moitos outros pois acabaron en fosas comúns, por exemplo, en lavadores, bueno, no que era daquela o Concello de Lavadores, hoxe en día pertencente a Vigo. E había esas queixas porque segundo as testemuñas directas, pois tiñamos xornadas nos que dúcias de cadáveres pois aparecían nas beiras das rochas de San Simón para seren recollidos nas barcos respectivos, nas lanchas respectivas, e chegaren a Vigo. E cales eran as condicións de vida dos presos en San Simón? Fálase de numerosas enfermidades que contraían debido a mala alimentación, falta de hixiene, invasión de piollos. Sí, evidentemente as condicións eran deploráveis porque, primeiro, o que se producía era un ateigamento entre eles. Hai que recordar que mesmo na illa chegou a haber prácticamente 1.500 persoas entre San Simón e o barco prisión Upo Mendi, que foi colocado a uns centenares de metros da punta sur para introducir a máis presos unha vez que cae a fronte norte republicana a finais de 1937. Entón esas condicións de ateigamento, de amoreamento, pois facían que apenas houbese espazo e que a convivencia pois levase tamén a que ao haber un gran número de persoas pois non tivesen posibilidades de ter unha hixiene decente. Na illa tampouco había moita auga precisamente e ademais ese número de persoas tiveron que convivir con numerosas enfermidades. Entre elas, pois, por exemplo, Enfermidades gástricas, como nomea, pois, por exemplo, Evaristo Mosquera no seu libro Catro anos a bordo dunha illa, derivadas de comeren pois berberechos que había nos arredores da prisión, enfermidades como o tifo, da que houbo unha epidemia e o deputado pontevedrés Poza, sendo doutor, unha especie de patriarca da prisión pola súa veteranía e os seus anos, pois axudou cos poucos recursos que había a que non morrese máis xente. E a verdade é que podemos imaxinar tamén que persoas que apenas tiñan acceso a lavaren a súa roupa, os seus propios cuidados. Unhas condicións deplorables e despois está ese clima de terror, non, que se instalaba nestes lugares onde cada noite os prisioneiros agardaban por esa temida lista dos que serían trasladados e fusilados, non? Exactamente, por iso definimos a San Simón realmente nos seus usos como un campo de concentración, porque os presos que alí se encontraban, sobre todo nos anos 36, 37, 38, nos principios logo do golpe de Estado, eran presos preventivos, é dicir, persoas que non estaban xulgadas, que ian para alí acusadas, proviñan dos cárceres de Pontevedra e Vigo, e eran pois casi como sorteados pola noite, nos que levaban pois se cadra unha lista de persoas, 10, 12 persoas, as que chegaba a lancha chamada a Raposa, que marchaba con eles, e o día seguinte aparecían fusilados ante toda a impunidade. Presos que non estaban, por tanto, xulgados, e o que facía que o terror se sementase pois, nas vidas e nas conciencias destas persoas que non sabían as que non sabían que lles depararía o mañá, non? Como sucede noutros campos de concentración da época, en outras prisións, o perfil dos internos era do máis heteroxéneo, non? Pero logo había ese nutrido grupo de presos formado por sindicalistas, políticos, avogados, mestres, médicos, é dicir, persoas cultas, persoas influíntes, como o alcalde de Bueu, como Xoán Carballeira ou como o poeta Luis Bouza Brey, non? Sí, había un pouco de todo. Evidentemente era reflectir a sociedade da época, que pois estaban persoas operarios da época, mariñeiros, labregos, mais tamén pois os alcaldes, por exemplo, de practicamente todos os concellos da época, deputados, persoas de profesións liberais, funcionarios, e, loxicamente, tamén persoas que estaban pois na vida pública, sindicalistas e políticos de moi diversas ideoloxías, que a única, digamos que o único do que os podían acusar eran de demócratas, non? Alí estaban moitos deles sen teren coñecemento ningún de por qué foran levados a prisión. Isto todo tamén favoreceu a que o ambiente na propia prisión entre os propios presos pois fose dunha solidaridade tremenda. Sempre se pon o exemplo de que eles seguiron mantendo pois as súas propias profesións dentro da prisión para axudaren aos seus compañeros, e así o fixeron pois os que eran mestres ou os que eran pois por exemplo zapateiros ou barbeiros, non? Ajá. E logo está ese tétrico personaxe, Fernando Lago Búa, director da prisión, que acabaría sendo condenado a morte e executado, non? Pois sí, forma parte desa historia máis negra. Fernando Lago Búa é o primeiro director do campo de concentración do cárcere de San Simón. El era un home da confianza do xeneral Mola, que fora pois, o auténtico instigador do golpe de Estado na península. Entón parece ser que Mola pois, lle ofrece a posibilidade de que escolla un destino polos seus servizos prestados, e el escolle ser o director xeral, director provincial de prisións en Pontevedra. Iso significaba facerse cargo pois digamos que da prisión estrela do franquismo, que era a illa de San Simón. Entón, pois, tece, digamos, que urdime un plan conxuntamente co médico da prisión, Bustelo, e con un. militar de Vigo, un tenente chamado Francisco Rodríguez el Rabioso, para extorsionar a presos, mesmo pedirlles diñeiro a cambio da súa presunta liberdade, pois ás familias destes presos e mesmo pois facer estraperlo co economato e cos víveres da prisión. Isto é sabido polas autoridades do Estado Novo franquista e finalmente acabarán sendo fusilados no Monte do Castro de Vigo. É unha desas historias que en San Simón pois poñen os pelos de punta, ao igual que tamén pois a actuación do padre Nieto, un famoso cura que mesmo participou nos fusilamentos dos asturianos na illa de San Antón. Matías, o goberno anunciou recentemente que vai declarar a illa de San Simón, xunto tamén co Pazo de Meirás, lugares de memoria democrática. Que supón este recoñecemento? Pois, cando menos, creemos que este recoñecemento por lei van supor o cumprimento de uns usos para os lugares da memoria, neste caso pois para a illa de San Simón, que non pervirtan a súa historia. Un lugar da memoria é un espazo que ten que ser divulgado como tal, ten que ser posto en coñecemento da poboación, ten que dimensionar o seu significado, a súa historia. Non estades de acordo cos usos que se lle dá agora a San Simón? Exactamente. Por tanto, moitos dos usos que lle está dando a Administración galega, a Xunta de Galicia, que se encarga pois nunha concesión demanial do Estado de pois, a actividade na illa de San Simón, pois supoñemos que cumprindo a lei deberían deixar de producirse, pois o que pois desde campamentos de casi de todo tipo a festas, concertos e actividades que son lucrativas, que non teñen pois digamos ningún tipo de relación co que alí aconteceu e que banalizan e de algún xeito pois van en contra do espírito dun lugar que debe ser recordado e debe ser respetado. Pois Matías Rodríguez da Torre, voceiro de Iniciativa Galega pola Memoria, moitísimas grazas polo voso labor primeiro, segundo por pasarte por aquí e axudarnos a facer esa viaxe no tempo, non? E poder e guiarnos nese percorrido pola tétrica illa de San Simón. Pois moitas grazas pola divulgación. Unha aperta. Volveremos de seguro a San Simón noutro capítulo de A Ferida Aberta no 36, pero agora imos seguir con outros asuntos que marcaron a actualidade estes días, como a proposta do BNG de recoñecer a Castelao como primeiro presidente de Galicia. Esta proposta fixo a voceira nacional do Bloque, Ana Pontón, coincidindo co comezo do ano Castelao este mes de xaneiro. Os nacionalistas que se declaran herdeiros do ideario do intelectual de Rianxo piden que se salde unha débeda histórica con quen deseñou e presidiu desde o exilio o Consello de Galiza. Queremos anunciar que imos levar ao Parlamento unha iniciativa para que se recoñeza de maneira oficial e legal a Castelao como primeiro presidente de Galiza. Trátase de rescatar a nosa memoria democrática, facer xustiza e recoñecer que o primeiro presidente deste país por dereito propio foi Alfonso Daniel Rodríguez Castelao desde o exilio. Pero os populares non están polo labor. O presidente Alfonso Rueda rexeita que Castelao sexa nomeado primeiro presidente de Galicia. Na rolda de prensa posterior ao Consello da Xunta, hai uns días, o presidente galego argumentou que o rianxeiro non foi elixido democráticamente. Critica Rueda a aqueles que pretenden apropiarse da figura do histórico galeguista. Eu creo que hai que facer é aproveitar este ano, este 75 aniversario, para ensalzar a figura dun referente para a identidade de Galicia, que creo que é o que foi Castelao, e que debería ser unha figura, un referente para todos os grupos políticos, para todos os que lle queremos a Galicia e amamos os seus referentes. Por tanto, calquer intento de apropiación, calquer intento de decir que é un partido político ou un grupo político, unha tendencia política, unha maneira de pensar que ten máis dereito a reivindicar o que outra, creo que eso é un erro. Polo tanto, creo que aquí hai un intento diso, sinceiramente, creo que O primeiro presidente de Galicia foi o primeiro que pudo ser elexido democráticamente e eso foi, por desgracia, moito máis tarde do pasamento de Castelao. Como dicía, esta polémica xurdiu coincidindo co inicio do ano Castelao. O primeiro dos actos organizados en Galicia este 2025, que cadra co 75 aniversario da morte do Rianxeiro, celebrouse no Panteón dos Galegos Ilustres e desde alí o presidente da Fundación, Seixas Seoane, apelaba á capacidade do líder galeguista para conectar e dignificar o pobo galego. Celebremos a Castelao, porque Castelao é o home que nos fixo, que nos fai e que nos fará sempre mellores a todos. Intensifícanse os actos por toda Galicia en lembranza de Castelao. A Cidade da Cultura está preparando unha exposición na que o propio Castelao vai guiarnos virtualmente a través da súa vida, a súa obra e o seu pensamento político. A Fundación Castelao e a Editorial Galaxia van reeditar as dúas versións que Castelao deixou publicadas dos Vellos non deben de enamorarse. O Instituto Padre Sarmiento dixitalizará toda a documentación descuberta sobre o proxecto do Estatuto de Autonomía do 36 que Castelao levou ás Cortes pouco antes de estourar a Guerra Civil. Pero ademais, co gallo do ano Castelao, a Real Academia Galega abriu unha sección na súa páxina web cos fondos bibliográficos, hemerográficos e fotográficos que posúe do Rianxeiro. O Consello da Cultura Galega irá publicando tamén na súa páxina, de feito xa está facendo, os arquivos e documentos que permiten coñecer os aspectos menos visibles da biografía de Castelao, como por exemplo a homenaxe que lle fixeron en 1975 co gallo do 25 aniversario da súa morte. O Museo de Pontevedra tamén se está volcando este 2025 para divulgar a figura de Castelao. O primeiro martes de cada mes podedes participar nas visitas guiadas ás salas que o museo dedica ao intelectual de Rianxo, que albergan 1834 pezas relacionadas coa súa vida e coa súa obra. Iso sí, non vos esquezades de reservar praza a través da páxina web. E claro, coincidindo co ano Castelao, multiplícanse as exposicións para dar a coñecer aspectos relacionados coa vida e obra do político de Rianxo. Na Fundación Penzol de Vigo podedes ver ata o día 30 de marzo unha exposición co gallo dos 80 anos da publicación do Sempre en Galiza e da Constitución do Consello de Galiza. Se ides polo Museo do Pobo Galego en Santiago, poderedes ver a exposición Castelao, o retorno a Galicia 1984, con fotografías de Xan Carballa e que está comisariada por Xosé Enrique Acuña. No Museo Provincial de Lugo está aberta a mostra Castelao de Sempre en Galiza ao Consello de Galiza, comisariada por Enrique Monteagudo. No Concello de Rianxo exponse a mostra Os homes por Castelao na colección Roberto Taboada, que xa se puido ver, por certo, no Museo de Artes do Gravado e Estampa Digital situado en Ribeira. E en Ordes exponse no Museo do Traxe Juan José Linares a mostra Castelao Grafista, que conta con pezas procedentes das coleccións de arte de Abanca e da Fundación. Falamos de debuxos do álbum Cousas da Vida e tamén de fotografías, de caricaturas e de portadas de revistas. A exposición permanecerá aberta ata o día 8 de febreiro. E no vindeiro capítulo, a represión franquista na comarca de Ferrolterra. O que é a comarca de Ferrol, entre agosto e decembro de 1936 hai cerca de 580 víctimas, non? Casi o 65% son víctimas de paseos. Os consellos de guerra empezan a funcionar con máis lentitude e son as sacas das cadeas e dos propios domicilios dos republicanos os que producen máis mortes. Primeiro foi detido na casa, despois o liberaron e ao cabo duns días o volveron a arrestar, o mandaron o barco alí atracado en Ferrol, el Plus Ultra, e, bueno, pois sin previo aviso, o día 17 de agosto sacaron a él e a 14 compañeiros que estaban alí no Plus Ultra e os fusilaron. Todo isto e máis aquí, en A Ferida Aberta no 36. Ata cando queiras. A ferida aberta no 36. Un podcast de Nuria López.